si e non, é dicir, temos que pensar que a literatura do barroco escríbese fundamentalmente en Madrid, e elas están aí como inmigrantes, naturalmente son mulleres solteiras, no caso de Galicia, moi rara vez que sean casadas, e claro, non fan os traballos, digamos que máis estéticamente bonitos, sino que fan o peoriño da carga de traballo de Madrid, que era nos mesóns, pois eran as mulleres que barrían, limpaban, traían auga, repartían viño, logo cargaban as maletas ou as equipaxes dos pasaxeiros, en unha sociedade que é unha sociedade moi movida de Madrid, que chega xente de todas partes, pois elas, claro, non están nos sitios privilexiados, están precisamente en un punto de vista moi perceptible, no? Cando Quevedo, que era un aficionado ás tabernas, precisamente o que veían eran estas mozas, no? E claro, a facilidade con que caían ou ben na pequena delincuencia ou ben na prostitución era unha facilidade extraordinaria. Hai unha máxima histórica que funciona moi ben, que nestes casos de desplazamento de xente sin formación, porque eran analfabetas, que falaban unha lingua foránea que causaba risa en aquel momento, no? E que logo non tiñan un comportamento, digamos, que moi axustado á moralidade do seu momento, porque proceden do mundo rural e os cánones son un pouco diferentes. Hai algo que se cumple sempre, e é que unha persona frustrada sempre topa o seu espello nunha outra persona frustrada. Entón é moi normal isto que vemos da delincuencia, é que os inmigrantes son máis delincuentes. Non, é que se frustran as súas expectativas e non lle queda outra, é que non lle queda outra. Pois eso lle pasaba ás galegas tamén. Entonces, a imaxe que se daba de promiscuidade, en parte baseábase en que se dedicaban a esos furtos dentro das... Eso era moi frecuente, non? Ou a enganar aos amos, e logo, pois eso, ganar uns cartos extras renunciando á moralidade propia, non? Tamén se decía, ollo, os comentarios que fan Lope de Vega ou Cervantes, Cervantes non foi tanto cruel como Quevedo e máis Lope de Vega, tamén o decían das irlandesas. En cambio, non o din das mulleres vascas, porque as mulleres vascas que sempre traballaban na cociña e entón non están á vista, e estas estaban moi á vista. Entón, claro, temos que pensar que aí hai unha apreciación que é moi subxetiva, oye, que a literatura non é unha fonte documental. O literato pode dicir que lle dé gana, sempre, é libre, o sea, a creación non ten por que reflectir a realidade, incluso a novela, cando hai novela realista, tampouco é realista, non che pasan desgracias todos os días e todas as horas, non? E isto que pasa? Que temos unha percepción distorsionada